Habrá que estar pendentes das pistas do todo en caixa. Volvemos agora con Alba Lea, que temos pendente o repasiño das revistas do corazón. Alba, aí estáse preparando, moi ben. De que se fala, de que se fala? Xa me estou preparando, que teño aquí todo o noso arsenal de revistas por ler, porque teño a miña compañera que está lavando a cabeza mucha, que antes estaba aí lendo as revistas, pois agora témola xa que está sendo atendida. Viviana, animarás a facer algo diferente? Sí, vamos a poñer un poquinho as puntas así marcadiñas nun caspón, pero hoxe imos darlle así un toque, que hai que empezar a animar a xente. Mucha vez moderna hoxe, eh? Moderno, bueno, a ver como quedo. A ver como queda. Digo, ahora vou a xunta a miñas amigas e me poñen verde. Ai, non, muller, vanche decir que estás guapísima. Mira, dicían hoxe as revistas que comentábamos antes que sei que a Mar Flores anda enamorada. Ti estás enamorada? Yo estaba enamorada, pero mi marido murió y me quedé sin mi amor. E que tal se vive sola ahora? Bueno, prefería vivir con él. E ti, Viviana, estás enamorada? Sí, teño parexa, sí. Ai, que bonito. E casas? Porque decían que Kiko Rivera tiña unha nova casa, eu non sei. Ai, por non che sei, eu moitas revistas aquí non as dou visto, é verdad. Non teño moito tempo para ver revistas. Pero casas? Casas tes moitas? No, teño unha sola. Dicía mucha que tiña unha na playa, non? Mucha Que suerte! Bueno, é verdade, ten a peluquería, ter a peluquería, claro. Teño a peluquería, mas teño a miña casa. Mira, que te vexo cos beizos pintados de rojo, que isto é tendencia ahora, que eu estou indo co rosa. No, o rojo levase moito, sempre se levou, é un color que sempre está de moda, sempre. Che ven así co pelo, eh? Gústache? Gústame ben, sí. Que lle miraba tamén o pelo a Kate Middleton, que estaba aí tamén polas revistas, que tiña un melenón. Sí, hai que cortar un pouco ese pelo, eh? O meu ou dela? O dela. Vale, o meu está ben, non? Sí. O meu está bastante. Ti algunha vez tuveche o pelo largo, mucha? De xoven tiña sempre o pelo largo. Por onde? Pero onde che chegaba? Pois, Pasaste daqui do... abaixo do ombro. Como cuidabas ti eso? Ai, pois poñía chichos todas as noites. Como chicho? E vou dormir co pelo atao ou que? Non, hai que dormir co pelo suelto. Mucha. Sabía que se non... Que ir... Pode atar moito pelo, mucha, se non rómpenos. E atalo moito, mucha? Non o ata moito, Non non? o ata moito porque vai á peluquería todas as semanas a poñerse guapa. E cada semana poñemos un peinado distinto, depende. E ti onde sacas a inspiración, mucha? Collelas ves algún na revista que che gusta? Me vexo chicas bonísimas por aí que me gustan. E colles ideas. Acabache xa de lavala? No, acabo de chover xa. Acabas ora. Sí, porque eu quero que se senten tamén aí que terás que secarlle o pelo, non? Si, vou chegar o pelo e vou marcar un pouquiño, vou ter aí unhas ondas, aí uns rizos, e vou cambiar. Para seguir lendo ben as revistas que Viviana tiña na súa peluquería, polo menos unhas 7 ou 8 revistas. Úsanse? Ou a xente ben e anda co móvil? No, a ver, hai de todo, pero a xente ainda ve as revistas e pídeche os peinados das revistas, ou dos futbolistas, pídenche moito. Peinaos se está pedindo, que isto interesa a min. Pois mira, ahora mesmo levanse moi ben as ondas, levanche as ondas, levan os liso. Claro, como mucha? Que levas ti ondas? Levo ondas, estas fixenas eu, eh? Eu veño á moda mucha, que país? Sí. Home, Ben á moda. pero ondas al agua, comentabas, non? Sí, ondas al agua, sí, moi desfeitas, nada de marcado, pero todo moi natural. Marcado queda como moi antigo, non? Moi antigo, todo moi natural, así unhas ondas como se non tuveras peinada. Maravilloso, que tal vas, mucha? Habrá que ir xa parando co lavado ou que? Sí. Eso sabrá ela o que fai comigo. É certo que ves unha vez a semana ao salón de peiteado? Veño e a veces dúas veces. Dúas incluso? Sí, Pero iso é o normal. O normal é unha vez á semana, pero hai moita xente que, bueno, quere se ver guapa e ven 2 veces á semana. Date o aire, e se lo quieres poner con aire, tens que vir 2 veces. Lavar o pelo na casa dá pereza, verdad? Dá traballo. Bueno, cuando te duchas ya por la mañana lo haces. Le echas una buena hidratante, a ver ahora. Como sabe mucha, eh? Está informada, eh? Está perfecta. Vamos a deixar que se senten xa para secar o pelo. Mirade que por aquí xa lle temos tamén máis revistas. Eu creo que aquí falábamos dese pelo fermoso que ten Kate Middleton. Eu creo que iremos un bo repaso á actualidade, non? Eu creo que xa a xente quedou ben informada desa nova casa de Kiko Rivera, Alba Flores, que tamén homenaxea a seu pai. Bueno, mucha, onde vas? Ai, mi má, que anda loca por aquí. Vas te sentar aquí ou que? Sí, me dice Pois nada, deixámolas a elas que quedou todo se perfectamente peiten, explicado, que ahora pero teñen que nos aquí pasar tamén o temos secador. temas. Vas cortar? Madre mía, Non vai madre cortar. mía. Aquí tamén Pois temos o deixámola noso así. A salón ver se me rosa, peina a min Alba. tamén. Grazas. Temos o noso salón rosa e por